Máis de 13.000 mozos galegos están facendo as probas de acceso á universidade. Comezaron esta mañá e estreáronse cun texto sobre a cantante Rosalía. Están inmersos nas probas máis vixiadas da historia. Que tal? Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. Hai moitos nervios porque estes rapaces teñen en xogo, en parte, o seu futuro laboral, o grao que van poder estudar. Agardan sacar boas cifras, como as boas cifras do paro que coñecimos hoxe. En Galicia, lévanse 3 meses seguidos baixando o paro. Maio convértese no mellor dato da serie histórica, mentres aumentan en 8.000 as afiliacións. En España o paro caeu en máis de 35.000 persoas e o seu menor nivel en 19 anos. Pois a man de obra cualificada, pero tamén os provedores especializados e un porto dende o que opera a logística foron as claves para que a chinesa SAIC se decantase por Galicia como centro da súa produción de coches eléctricos en Europa. Tiene acceso a mano de obra cualificada, tiene una red de proveedores plenamente ya establecidos con perfecta capacitación. Tiene acceso a puertos marítimos como el Ferrol, que permite la descarga de buques roll-on, roll-off. De nada serviron de momento as folgas. O Goberno acaba de aprobar o Estatuto Marco da Sanidade. Faino cos médicos en contra do regulamento das gardas, xornadas e da clasificación do persoal. E a princesa de Asturias fai historia e o primeiro membro da familia real que se lanza en paracaídas. Leonor de Borbón saltou dende 400 metros de altura. Moitos estes días tiranse auga para refrescarse da calor, pero en Barbadas houbo quen levou o susto da súa vida. Na piscina había unha serpe de máis dun 1,30 centímetros. E nos deportes, o Celta presentou este mediodía a Aleix Febas, a súa primeira fichaxe para a próxima temporada. Febas chega libre e asina contrato ata o 2029. Riazor acolle o xoves o España-Irak. Máis de 20 operarios traballan contra o reloxo para arranxar os desperfectos no Estadio Herculino despois da festa do ascenso. E esta tarde os ceos estarán máis despexados, sobre todo no sur. Hai que poñer iso si chaqueta, porque baixan as temperaturas. Choque de trens entre as comunidades do Partido Popular e o Goberno polo financiamento autonómico. O Ministerio propón encontros bilaterais con cada autonomía, pero algunhas xa rexeitan esa invitación e reclaman que o modelo sexa debatido entre todas as comunidades no Consello de Política Fiscal. O ministro de Facenda quere acordar a reforma do financiamento autonómico antes de que acabe este ano. Aspira a aprobala no Congreso para que entre en vigor en 2027. E para iso, primeiro, quere reunirse con cada comunidade autónoma por separado, antes de xuntalas nun Consello de Política Fiscal e Financeira. Moitas das gobernadas polo PP xa avisan de que non irán. É o caso de Andalucía, Extremadura, Aragón, Murcia ou Castela e León. O seu presidente Mañueco resume en redes a postura dos populares. O que é de todos, negóciase entre todos. Rexeitan encontros bilaterais. O ministro critica a súa postura. 3 cosas para no querer dialogar con el gobierno. Primera, que no tienen modelo. Segundo, que lo que priorizan no son los intereses de su territorio, sino lo que le dice la dirección de su partido de la calle Génova. Y en tercer lugar, es que no necesitan más recursos. No sé cuál de las 3 me parece peor. Es que iguales son las 3 juntas. Outras gobernadas polo PSOE si anunciaron que van a acudir, como Asturias ou Castela Mancha. Iso sí, o goberno de Paje pídelle a Facenda que antes lle envíe por escrito a proposta. La información concreta de la propuesta que hace el Ministerio. Nas próximas horas, o Ministerio empezará a chamar as comunidades para casar axendas e pechar encontros. Precisamente o debate sobre o financiamento autonómico vai ser un dos temas centrais da mesa redonda que comezan pouco máis dunha hora en Barcelona, e na que participan o presidente da Xunta, o Lehendakari vasco, e o presidente da Generalitat. Gloria. Sí, en pouco máis dunha hora Rueda, Pradales e Illa debaten sobre o modelo territorial nun contexto no que hai que definir un novo esquema
de reparto de fondos ás autonomías. Previsiblemente non vai haber consenso entre os tres mandatarios autonómicos. Mentres o País Vasco recada todos os seus impostos, Galicia e Cataluña forman parte do réxime común e Alfonso Rueda e Salvador Illa teñen posicións encontradas, mentres Illa defende o modelo de financiamento proposto por Pedro Sánchez que atende as demandas específicas de Cataluña. Rueda pide volver ao debate multilateral, é dicir, negociar, falar entre todas as autonomías sen pactos previos. Vou argumentar o que creo que a mellor posición para Galicia, e creo que con Galicia a inmensa maioría das comunidades autónomas, algunhas o están dicindo, incluso algunha gobernada polo Partido Socialista. Por lo tanto, eso que vou facer aí. Os xuíces amosan a súa preocupación despois de que membros do Goberno e do PSOE puxesen en dúbida a súa independencia. O Consello Xeral do Poder Xudicial aproba unha declaración institucional na que pide respecto despois dos ataques á súa actuación en causas que afectan ao Goberno e o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. Hay casualidades, lo voy a decir con ironía, bueno, llamativas. Es perfectamente compatible manifestar el respeto profundo a la justicia con, en determinados momentos, criticar algún tipo de procedimiento, de fallo o de sentencia, o que haya, casualidades temporales que llamen la atención. No xuízo contra o irmán do presidente do Goberno, hoxe declarou unha das testemunhas clave, porque é unha das aspirantes ao posto que finalmente conseguiu David Sánchez na Deputación de Badaxoz. Poucos días antes da proba de selección, dixéronlle que a praza xa tiña dono. Cristina de Frutos era unha das 11 aspirantes á praza de coordinador de actividades dos conservatorios de música da Deputación, a praza que finalmente foi para David Sánchez. Asegurou que a poucos días da proba de selección, alguén lle advertiu que non se molestase en acudir. Ella sabía para quién era el puesto de trabajo, que era para el hermano de Pedro Sánchez. Pregunté que quién era Pedro Sánchez, pensando que era una persona más del entorno nuestro, y me mandó una foto del actual presidente del gobierno. Aínda así, de Frutos decidiu presentarse ante o tribunal, pero mucho interés no tenían porque no me escuchaban mucho ni me hicieron preguntas. A publicación do resultado fíxolle sospeitar aínda máis. Cuando vi la resolución que le daban el puesto a este señor porque había contestado muy bien a las preguntas del tribunal, con todo lo que yo insistí que me hiciesen preguntas y no me hicieron ninguna. Algúns dos abogados das acusacións aprezan irregularidades nos baremos de puntuación. ¿Tiene usted conocimiento de idiomas en inglés, italiano y portugués? ¿Es cierto? Es cierto. ¿Y sabe usted por qué en la puntuación de valoración le pusieron 0 justamente en esa casilla? Pues no. Que no hubo unas actas publicadas con toda esa referencia que le estoy diciendo. ¿Me lo confirma? Bueno, a mí no me llegó nada. A declaración de David Sánchez está prevista para este xoves 4 de xuño. Alberto Núñez Feijóo di que hai que ser serios despois de escoitar a Junts retando a reunirse con Puigdemont en Waterloo para debater unha posible moción de censura instrumental contra Sánchez. Os populares descartan esa idea, comprométense a facer todo o posible para devolver a decencia ao país con ou sen a axuda dos nacionalistas. La idea es que los primeros coches salgan de la cadena de producción de la fábrica de MG en Galicia a finales del 2028, con lo cual a principios de 2027 iniciaremos el proceso de creación de la nueva fábrica. O voceiro da empresa destaca a colaboración entre administracións para axilizar o proceso. O voceiro de SAIC. Galicia cumple con todos os requisitos. Tiene acceso a mano de obra cualificada. Tiene una red de proveedores plenamente ya establecidos con perfecta capacitación. Tiene acceso a puertos marítimos como el Ferrol, que permite la descarga de buques roll-on, roll-off. Pero non só iso. Cuando ya hemos superado la barrera de los 300.000 coches vendidos en Europa, ya tiene sentido tener una fábrica local. Y por eso va a ser la fábrica de Galicia. Para nosotros es fundamental el concepto de hecho en Europa para los europeos. Unha factoría que terá o seu centro neurálxico no porto de Ferrol. No sabemos si será en Aspontes los siguientes accesos logísticos del centro de MG en Europa, pero lo que sí está claro es que el centro neurológico va a ser el puerto del Ferrol. E dai sairán os primeiros coches a finais de 2028. Tendrán que ser modelos
de los que llamamos nosotros New Energy Vehicles, son vehículos de nuevas energías, eléctricos, híbridos enchufables, etc. Dentro do Grupo SAIC destacan tamén a importancia da colaboración entre as distintas administracións. Institución regional, que es Galicia, Gobierno central y SAIC, con lo cual ese tono positivo, esa transparencia de ideas es lo que ha llegado al final a buen puerto a este proyecto. De este proxecto industrial Ferrol, todas as administracións están pisando o acelerador. O Concello vai axilizar, Xoel, os trámites. Sí, o obxectivo é acelerar eses procedementos para que poida comezar a construirse canto antes esa fábrica aquí neste porto exterior de Ferrol. Unha declaración por parte do Concello esta mañá que coincide tamén coa declaración realizada este luns pola Xunta que declaraba este proxecto precisamente como industrial estratégico. En palabras do alcalde deste municipio popular, José Manuel Rei Varela, trátase dun anuncio histórico, dun fito que supón tamén un punto de inflexión non só para este Concello, senón tamén para Galicia e para o noso país. Con esta declaración por parte do Concello búscase tamén cumprir con eses prazos anunciados onte precisamente pola Conselleira de Industria, por María Jesús Lorenzana, comezar a construir estas instalacións durante o ano 2027 para que a fábrica poida estar plenamente operativa xa durante o ano 2028. Sen pausa, Ferrol avanza no proxecto da multinacional chinesa da automoción coa declaración de interese municipal estratégico. Os prazos apuran para que a planta poida comezar a construirse o ano que ven. Estamos competindo non só por liderar a industria en Galicia, sino que estamos competindo por liderar a industria en España, en Europa. Refórzase o papel do porto cunha nova dirección, tamén a disposición de solo industrial no polígono de Mandía que acollerá a actividade da industria auxiliar. Ferrol está onde hai uns anos moitos crían que era imposible que puidese estar. Crecendo en poboación, crecendo en emprego. O proxecto de SAIC Motor ven reforzar a posición de Galicia no mercado internacional da automoción. Un sector que nos últimos tempos nos preocupaba, pois sobre todo este tema da transición, do tema dos minerales, todas estas cuestións que nos facía poñer luz vermella e que, que ahora que vemos que pode ter visos de frutificar. E ven avalar din os empresarios as fortalezas competitivas da nosa comunidade. Temos un ecosistema industrial e un ecosistema, vamos a decir, de colaboración público-privada moi importante e iso favorece a que as empresas podan vir aquí, non? E pro que piden seguir avanzando nas infraestructuras enerxéticas e nas comunicacións. A implantación deste proxecto impulsará o mercado laboral galego. O paro en maio baixou por terceiro mes consecutivo, cae case 3.000 persoas. O número de parados é un 2% menor que o ano anterior. Vimos con 109.000, algo máis de 109.000 parados de registrar tamén o mellor mes de maio de toda a serie histórica. Eu destacaría ademais que na comparativa intermensual, é dicir, respecto ao mes de abril deste ano, pois baixamos o paro un punto máis que a media nacional. Tan importante como a baixada do paro é a creación de emprego. O mes pasado houbo 8.000 afiliados novos na Seguridade Social. Son case 1.100.000 cotizantes na nosa comunidade. É a mellor cifra para un mes de maio en toda a serie histórica. A tendencia replícase no resto de España porque o paro baixou en maio en máis de 36.000 persoas. O total de parados queda en 2.320.000 e supón unha caída interanual de case 5,5 puntos. Tamén aumentan as afiliacións á Seguridade Social, case 232.000 máis. Por primeira vez o mercado laboral supera os 22 millóns de afiliados. Estamos afortunadamente generando empleo de calidad, empleo estable y con derechos que nos está permitiendo mejorar las condiciones de trabajo, especialmente las condiciones salariales. Cambiamos radicalmente de asunto. Segue aumentando o número de mortos tras o ataque masivo ruso sobre Ucraína. A cifra chégase a vintena, non é definitiva, hai máis dun 100 de feridos. E os mercados son optimistas sobre a guerra en Irán. A pesar dos bombardeos, a bolsa de Nova York marca máximos e as europeas comezan con fortes subas.
Se teñen previsto viaxar mañá a Portugal, teñen que saber que os trens e os aeroportos estarán afectados porque hai unha folga xeral. As aeroliñas van suspender a súa actividade algunhas e os efectos empezanse a notar, Brais, hoxe mesmo. Pois si, son xa varias as aeroliñas portuguesas e internacionais que anuncian cancelacións para este mércores dadas as previsións dunha alta adhesión á folga xeral convocada para mañá. Por exemplo, Europa xa suspendeu todos os seus voos dende España ao Porto e a Lisboa para mañá. Outras aeroliñas definiron xa servizos mínimos e tamén se agardan importantes cortes de tren. Por exemplo, non se venden billetes para o servizo Celta entre Vigo e Porto para esta noite nin para mañá. E mesmo están en dúbida os servizos do xoves. É a segunda folga xeral contra o goberno en menos de 6 meses. A anterior tivera un amplo seguimento que prácticamente paralizou moitos sectores do país. Os sindicatos e traballadores protestan contra unha reforma laboral que daría maior flexibilidade ás empresas. A mobilidade en tren tamén está difícil nos próximos días entre a Coruña e Vigo. Haberá que facer un tramo en autobús polas obras na estación da Coruña. Os viaxeiros terán que ir por estrada entre a cidade herculina e Santiago e tamén dende a Coruña a Betanzos. Tamén houbo obras na estación de Chamartín, en Madrid. Ali chegan os trens desde Galicia. Hoxe abriron o vestíbulo que levaba meses pechado e tamén se mellora a conexión coas cercanías da capital e co aeroporto. Os transportistas reclaman o pago urxente das axudas ao carburante que lles prometeu o goberno pola alza dos prezos por mor da guerra do conflito en Oriente Próximo. O atraso nos pagos está obrigando as empresas a ter que adiantar os cartos. O combustible supón o 40% do custo de explotación dun vehículo pesado, unha cifra que se disparou coa suba do gasóleo. Casi desesperada porque desde o minuto teñen que pagar máis polo gasóleo, pero tamén máis polo AdBlue, máis polos vehículos, máis polas horas de traballo. Para paliar a situación, o goberno reduciu o IVA o 10% e estableceu unha bonificación adicional de 20 céntimos por litro aos transportistas. Pero de momento, nin un céntimo por ningún lado, non? O atraso no aboamento destas axudas está tensionando a capacidade financeira de moitas empresas que xa están ao límite, reclaman o pago urxente das axudas. Isto provoca nas empresas de transporte unha tensión de tesorería porque eles adiantan o gasóleo, non? Piden tamén a prorroga da medida máis aló do 30 de xuño. O goberno debería ter en conta que non podemos traballar con esta incertidumbre. Estamos a 2 de xuño e necesitamos saber que vai pasar o día 30. Os transportistas piden explicacións ao goberno que di que agardan a que Bruxelas dé luz verde para efectuar os pagos. Pois xa que falamos de circular polas estradas, chámanos hoxe a atención a cantidade de condutores que conducen coa ITV caducada. Un 32,5%, case un de cada tres, usa o vehículo sen ter o día a inspección obrigatoria. Esa é a media en España, pero hai diferenzas entre as comunidades. Por exemplo, Euskadi, Valencia, Comunidade Valenciana e Andalucía, pois son as comunidades onde máis condutores hai circulando sen a ITV en regra. No outro extremo, Castela-A Mancha, Castela e León e nos, os galegos, onde menos circulamos en ela, onde o facemos correctamente coa ITV pasada. Galicia figura entre as comunidades con mellor cumprimento da ITV. A ITV ao final é garantía de seguridade vial, é garantía de reducción de riscos de sinistros ou polo menos de minimizar as súas consecuencias. Para moitos condutores, a ITV é xa unha cita fixa. Cando me mandan a notificación, un mes antes sempre pido a cita para pasar a ITV. Non é só papeleo, a ITV permite comprobar que o vehículo circula con garantías. Importante para a nosa seguridade tenerla pasada ao día. Aínda así, tamén hai quen admite algún despiste puntual. Me despisto, me doy cuenta, lo dejo y me voy con otro coche que sí, que la tenga al día. No quiero meterme en líos. Circular coa ITV caducada pode sair caro 200 euros de multa e posibles complicacións en caso de accidente. Pode conlevar unhas multas por tela caducada ou desfavorable de 200 euros e o máis grave sería tela negativa, non? Cando vas a ITV te dan un resultado negativo que eso serían 500 euros. Pero máis alá dos riscos da multa, bueno, creo que os riscos é o de sufrir un sinistro, non? Responsabilidade ao volante e vehículos en condicións, unha combinación clave para gañar seguridade nas estradas. En mi caso tengo ahorros, pero bueno, si me veo sin ahorros y teniendo que pagar
una media de 700 euros de alquiler va a ser difícil ahorrar. O sea, a no ser que seas en pareja ou entre dos e aún así. Realmente é difícil alugar unha vivenda en España. Os prezos están nos máximos dende que hai rexistros e alugar un piso supón sacar do peto a metade do salario medio. Empezamos camiño en Vigo. Patricia ven pechar o seu novo alugueiro, un piso dun dormitorio. Buscou entre os prezos máis altos de Galicia. Aquí subiron o triplo da media ao último ano. Una decepción tras otra porque era precios altísimos por pisos viejos, son por encima pequeños. E outros que dan no camiño porque a porcentaxe de salario que hai que dedicarlle ao alugueiro segue subindo. A media en España chega por vez primeira ao 50%, o 38% en Galicia. Ven moita xente con un sueldo mínimo e ao mellor hai un piso de 700 euros e alguén que cobra 1.200, o seguro de impago suele pedir un pouco máis do doble do que vale o alquiler, xa serían 1.600 de nómina. Esa persoa canto lle queda para vivir? E tamén fora das cidades, en Redondela apenas quedan alugueiros. Moitos encamiñáronse a aloxamentos para peregrinos. Non hai. Estamos a día 2 e agora mesmo xa non temos oferta. Xa non hai ningún aluguer disponible, nin para unha emerxencia, nin para un mestre que pudera ter que vir, para nada. Ningún hai un aluguer, só son locais comerciais e vivendas en venta. Nin a primeira é para alugar. Tamén custa en Nigrán, por exemplo, atopamos algúns alugueiros, pero non pro verán. Para todo o ano os prezos dispáranse. Os médicos manteñen a convocatoria de folga contra o Ministerio de Sanidade entre os días 15 e 19. Preparan ademais unha gran concentración en Madrid. E o choque co goberno vai ir máis aló despois de que hoxe mesmo o Consello de Ministros aprobase o Estatuto Marco que les rexeitan. Estatuto propio, é o que queremos. Estatuto propio, é o que queremos. Estatuto propio. No dependen ya del Ministerio. Son las comunidades autónomas quienes tienen competencias sobre salarios, sobre plantillas, sobre organización de los servicios y de buena parte de las condiciones de trabajo de los y las profesionales. Aquí en Galicia arranca unha campaña para concienciar sobre o uso responsable dos servizos sanitarios. Se acudimos a urxencias só cando é necesario, axudamos aos que máis o precisan. Ou, se anulas unha cita a que non podes acudir, axudas a que outra persoa sexa atendida antes e organizar mellor o traballo dos profesionais. Dende este venres poden atoparse nas urxencias cos primeiros MIR que teñen esa especialidade. Estes días estánse vendo xa cos médicos que van exercer como formadores. Hoxe coñecemos a Natalia, a nova MIR de Urxencias do Chus e a súa titora María, que celebra que haxa por fin no servizo residentes desta nova especialidade. Antes, contannos, era autoformación. Ti buscabas cursos, pagábalos, porque non sempre conseguías tampouco nin financiación nin nada, para formarte no que realmente che gusta, non? Entón, si queríamos que houbera unha formación reglada de cara ao que nos facemos no día a día. Sabes, tanto de repente estás cunha parada, como de repente tes un código ictus, como de repente se chega un accidente de tráfico. Hai unha plaza por cada área sanitaria, así que somos 6 en Galicia, creo. Ten que gustarche, sí, porque o factor tempo é importante, e o nivel de estrés que pasas pois en cada caso que ven pois é alto, claro. Tes que ter temple, vamos, sen dúbida. Conscientes de que é unha especialidade custosa a nivel físico e emocional, aseguran que responder nos momentos críticos ten a mellor contrapartida. A veces non só é vida e morte, non, senón entre que lle quede unha secuela importante o que ti o fagas ben en ese tempo, pois que lle evites esa secuela. Co ánimo de transmitirlles todos os segredos, os primeiros MIR de Urxencias de Galicia recíbenos, aseguran, co maior agarimo posible. O gromo de ébola no Congo fai saltar as alarmas na Unión Europea. Os ministros de Sanidade vanse reunir de urxencia para conseguir frear a expansión e reforzar os controis europeos. María.
Sí, porque o gromo de ébola xa se estendeu da República Democrática do Congo a Uganda. Dende o inicio da crise, a Unión Europea defende a necesidade de coordinar unha resposta internacional para canalizar a axuda humanitaria. Por iso, os ministros de Sanidade dos 27 reuniránse de urxencia este venres por videoconferencia para coordinar esa resposta común e revisar os protocolos de prevención, ao tempo que Bruxelas mantén activado o seu grupo de resposta á crise para seguir de preto a evolución da enfermidade. Segundo os últimos datos ofrecidos pola Organización Mundial da Saúde, o gromo de ébola xa deixa 43 falecidos e máis de 260 contaxios confirmados, na mentres están baixo investigación 1.100 casos sospeitosos. Por ese gromo de ébola saltaron as alertas na liña da Concepción, na provincia de Cádiz. A semana que ven acollen un partido de fútbol amistoso entre Chile e o Congo. E o alcalde pide garantías. Pues posiblemente mañana dictaremos un decreto no autorizando la celebración del partido. Dicho lo cual, si en el transcurso del día se acredita que no hay ningún tipo de riesgo sanitario, pues el partido se celebrará. A princesa Leonor convértese no primeiro membro da Casa Real Española en lanzarse en paracaídas. Saltou do avión de día e tamén de noite. O vídeo fai no público a Casa Real e parte da formación militar da princesa. Sen dúbidas, e como unha máis, así afrontou a princesa Leonor a posta en práctica do curso básico de paracaidismo que se inscribe como complemento á instrucción que recibe dende hai meses na Academia Xeral do Aire de San Javier, en Murcia. Antes dese momento, tocou prepararse para poder afrontar con garantías o salto dende o avión canda o resto de compañeiros. Houbo saltos de día e tamén de noite. A princesa Leonor encara a recta final da súa formación militar de 3 anos, primeiro como cadete na Academia Xeral Militar de Zaragoza, máis tarde como alférez na Escola Naval de Marín e dende hai uns meses na Academia Xeral do Aire. Nin seu pai, o rei Filipe VI, nin o seu avó, o rei Xoán Carlos, se capacitaron no seu momento como paracaidistas, unha destreza que dende agora loce no seu uniforme co distintivo de cazador paracaidista. En un acto en Barcelona, ante os empresarios, o rei defendeu a autonomía estratégica de Europa. A los más escépticos habría que recordarles que una de las constantes de la construcción de la Europa unida ha sido convertir en realidad aquello que parecía una aspiración lejana. Alfonso Villares di que todos os seus esforzos están centrados na provincia de Lugo. O exconselleiro do Mar tomou posesión do novo cargo á fronte da Delegación Territorial da Xunta en Lugo. Villares regresa á política tras quedar arquivada a denuncia contra el por agresión sexual. Vou facer todo o posible, como dixen fai un momentiño, en poñer o meu traballo a disposición da vecindade e dos veciños da provincia de Lugo e intentar, sobre todo, responder ás expectativas que o Goberno galego, que o presidente Rueda tamén depositou a min. Continúa o xuízo pola brutal morte de Joel Quispe en Noiteboa na Audiencia da Coruña. Nesta segunda sesión comezan a declarar as primeiras testemuñas deste crime, Alejandro. Sí, Marta, a segunda sesión que remataba hai uns minutos en a que podemos escoitar o relato de varias desas persoas que estaban no lugar dos feitos esa fatídica noite boa do ano 2023. Tamén podemos escoitar como a fiscal calificaba este crime como un acto de violencia letal. Lembremos que no banco dos acusados 3 persoas será este xuízo que determine o grau de implicación de cada un deles. As acusacións particulares piden para estas 3 persoas penas de cárcere, mentres que a Fiscalía pola súa banda pide únicamente prisión para o mozo autor desa coitelada mortal. Este xuízo continuará nos vindeiros días. O xoves está prevista a declaración da nai da víctima, mentres que para o día 11 de xuño está prevista a declaración destes 3 acusados. Na segunda sesión do xuízo pola morte de Joel Quispe, a Fiscalía e as acusacións particulares volveron reafirmar e aclarar de entrada as súas posturas discrepantes, dirixíndose ao xurado popular. Ahora el Ministerio Fiscal solo establece indicios racionales para acusar a José Luis Franco por un delito de homicidio. Y esa siempre ha sido la discrepancia esencial que ha habido entre las acusaciones particulares y el Ministerio Público desde el minuto 1 que se inició la instrucción de este caso. La responsabilidad de cuantos estaban esa noche. Logo da intervención das partes empezou a declaración das testemuñas, empezando polos compañeiros dos que participaron na pelexa inicial, previa a que implica aos 3 que agora son acusados neste xuízo.
Se dirigen hacia nosotros como defendiendo a Joel y queriendo parar un poco la pelea, y después Joel pues se empieza como a enzarzar con él. En ese momento estaba separando a mis amigos y es que yo no vi nada, de ese momento no vi nada. O sea. Dijo algo como que me dé mi amigo la navaja, me da igual que me lleven preso, y no sé a quién se la cogió ni nada. El recuerdo más claro que tengo esa noche es ver a Joel en el suelo, ensangrentado. Unha parte sustancial da comparecencia das testemunhas foi o fío do visionado dos vídeos que se recabaron na investigación. E en Madrid, o que senta no banquiño é o actor Luis Lorenzo e a súa parella por presunto maltrato e estafa a unha tía dela. Despois de que na primeira xornada varios familiares e coidadores da tía Isabel coincidiran en que a anciá non estaba ben atendida, este martes escoitáronse novas testemunhas no xuízo que se segue na Audiencia de Madrid contra o actor Luis Lorenzo e a súa parella por supostos malos tratos e estafa. Os empregados da notaría onde a anciá acudiu para ampliar os poderes en favor da súa sobriña dixeron que a notaron desorientada e no mesmo sentido testificaron varios veciños. Antes de entrar na audiencia madrileña, un dos abogados da parella acusada dixo que o xuízo transcorre segundo estaba previsto. Nosotros no ponemos en duda la inocencia de nuestro cliente, entendemos que los hechos no tienen relevancia penal. Es verdad que hay que esclarecer algunas de las cuestiones que aparecen en los autos, algunas conversaciones, algunas de las propias declaraciones de los testigos que existen en la causa. A Fiscalía solicita para o actor e a súa parella 6 anos de cárcere e 2 anos e medio para unha das coidadoras que contrataron para atender a tía dela. O xuízo está previsto que remate o próximo venres. En Vilaboa, a Garda Civil investiga a orixe dun cargamento de medicamentos que atoparon nun chalet na Coruña. Foron por prata e atoparon un tesouro. 5 kilos de cocaína, también algo de hachís, dinero en metálico, algunas escopetas también se intervinieron, pero sobre todo la principal novedad fue el hallazgo de todos estos medicamentos. Unha barbaridade de medicamento, en palabras dos investigadores, 4 caixas de cartón de gran tamaño con máis de 150 fármacos diferentes. Había muchos antidepresivos, psicotrópicos, de todo tipo. Encontramos Rivotril, Lexatin, Lírica, aproximadamente 2000 blisters. Estaban no chale de Vilaboa que figura como sede da Asociación Cubana Galega Jai de Santa María, unha entidade que naceu en 2014 e que no seu día se rexistrou no Concello de Vilaboa. Un ano estiveron. Dende 2020 non figura tal asociación. Pouco movimento tamén no seu Facebook. A presidenta é unha das persoas que ingresou en prisión a semana pasada con outro suposto líder da trama. Os células bastante organizadas e activas. Llegamos a la conclusión de que estaban relacionadas, por eso componen un único grupo criminal. Persoas relacionadas coa asociación aseguran que os medicamentos son doazóns para Cuba. A Garda Civil investiga orixe e destino. De momento, 3 persoas foron á prisión, os 2 supostos líderes e o fillo da cubana, pero el por outro delito anterior. Pai e filla perderon todo no incendio que calcinou a súa vivenda en Vilasantare, no que pereceu unha cadela que quedou atrapada. O lume que puido deberse a un curtocircuito orixinouse de madrugada mentres dormían. Cando se decataron só tiveron tempo de sair co posto. Alzo la mirada, alzo la mirada. Na conta atrás xa para a visita do Papa León XIV son moitos os que se preparan para recibilo. Calcúlase que dende Galicia van viaxar esta fin de semana a Madrid máis de 1000 mozos e mozas. Martina e Javier levan semanas de bastante traballo. A misión, organizar unha viaxe con centos de mozos e mozas para ir ver o Papa a Madrid. Somos sobre 200 mozos os que participaremos. Aínda así tamén hai moitos colexios, congregacións religiosas que van a participar tamén pola súa conta. Seremos cerca de 500 en total. E calcula que poden ser máis de 1000 contando toda Galicia. Di que no grupo de Santiago viaxarán xoves de 15 anos en diante e sobre todo universitarios. Armamos varios equipos para varias cosas, responsables de menores, gente que nos ayude con el orden o con la movilidad. Nosotros salimos 3 autobuses enteros, uno de Santiago de Compostela, uno de Coruña e uno de Pontevedra. E xa teñen o cupo pechado, tirarán de esteira e de saco para dormir nunha parroquia da cidade e celebran que lles tocou un bo sitio, van ver o Papa de cerca. Temos a todos o noso QR para poder acceder aos actos. Non solamente eso, sino que temos asignado un lugar onde imos a estar físicamente en cada encontro. A verdade es que nos tocou bastante cerca. Encontrarse con el Papa es toda una novedad, que venga a España y poder verlo de tan cerca, como decía el padre.
padre Javier estamos muy cerca en los eventos, entonces creo que va a ser muy emocionante encontrarnos ahí. Precisamente a Televisión de Galicia ten preparada unha programación especial para seguir con detalle a visita de León XIV a España. Comezará este sábado pola mañá coa chegada do Pontífice a Madrid. O domingo emitiremos a misa do Papa dende Cibeles e o luns o seu histórico discurso no Congreso dos Deputados. O mércores asistiremos á inauguración da Torre de Xesucristo na Sagrada Familia de Barcelona e o xoves acompañaremos a León XIV ata Canarias, onde o venres 12 de abril remata a súa visita a España. Actos que poderán seguir aquí na Televisión de Galicia en directo. Alzo la mirada, alzo la mirada. Cando nos metemos na auga do mar nunca nos parece que estea quente, pero os datos din o contrario. No mes de maio a temperatura da auga bateu marcas históricas, Mar. Pois a verdade é que dan gañas de bañarse con estas temperaturas, Marta, xa verás. O día 27 de maio, a boia de Cabo Silleiro, que é onde nos atopamos, marcou case 19 graus. Nas Sisargas, o día 31, a mesma temperatura. E en Estaca de Bares, máis aínda, por enriba dos 19 graus. Nunca a auga do mar estivo tan quente en maio. Polo menos así o indica Portos do Estado nos rexistros que acaba de facer públicos. Os máximos acadados na temperatura do mar este mes de maio en toda España, tamén, por suposto, pois en Galicia, e que 12 das 14 boias da rede exterior e 5 da costeira registraron en maio de 2026 a temperatura máis alta da súa historia. En Galicia xa se activa o sistema de alertas por episodios de calor, estará ata o próximo 30 de outubro. Dende o día de onte e ata o 30 de outubro estará en marcha o sistema de alerta temperá por episodios de calor. Trátase dun plan de avisos froito da colaboración entre Meteo Galicia e a Dirección Xeral de Saúde Pública para que os episodios de calor afecten o menos posible a poboación. O plan creouse a partir de que en 2003 os cambios climáticos se mostraron evidentes e para poñelo en marcha botan man dos datos que proporcionan 89 das estacións do Servizo Meteorolóxico. Non somente poñelos ao servizo do pronóstico diario, senón tamén de todos aqueles departamentos que necesiten previsións meteorolóxicas, como é o caso de saúde pública na cuestión das temperaturas. En Meteo Galicia vixían os limiares de temperaturas máximas marcadas polo plan e se superan dan aviso á saúde pública e aos servizos de emerxencias e de protección civil e actívase unha alerta que, dependendo da intensidade, será amarela, laranxa ou vermella. Segundo o nivel de alerta, hai un protocolo para que tanto a poboación como os servizos sanitarios estean preparados e saiban con antelación como actuar. E as empresas de produción ecolóxica seguen apostando por novos produtos cos que ampliar o seu catálogo. Hoxe unha das máis recoñecidas, a Casa Grande de Xanceda, presentaba un produto ecolóxico kombucha pioneiro en Galicia. Mestura pexego con froita da paixón e os cítricos con froitos vermellos e hibisco. Volvemos a falarlles de calor porque precisamente pola calor chegaba o susto que levaron nunha casa de Barbadás onde os donos da vivenda atopaban unha gran serpe na piscina. A cadela foi a primeira en decatarse da presenza dunha serpe na casa e puxo en aviso aos donos. El domingo al mediodía empezó a ladrar la perra sin parar y al principio nos extrañó, suelen pasar perros y dijimos, bueno, pero ladraba con tanta insistencia que bajamos abajo y la vimos ladrando a la piscina, que estaba vacía porque la estamos limpiando. Me acerqué a la piscina y vi una culebra moviéndose, viva y bastante grande. Pedazo apareceu aquí na piscina. A familia que reside nesta vivenda de Barbadás chamou os axentes de Protección Civil que rescataron o animal. Levárono preto do río, pero fora do núcleo urbano. Vinieron a recogerla, no sé, sobre la hora y media, y de hecho le picó al de Protección Civil en el labio. Quedó en una anécdota. Al principio sí que fue un susto más que nada porque mi madre le tiene pánico a las culebras. Entonces era como, ¿qué hacemos ahora con esta culebra que además era de grandes dimensiones en la piscina? Pero nada, el de Protección Civil vino rápido, la llevó y todo perfecto. Medía 1,30 m de longitude, non é a primeira que encontran no lugar.
A esta hora os alumnos galegos collen folgos para seguir cos exames de acceso á selectividade. Son as probas con máis medidas de seguridade para evitar fraudes. Os aparellos detectan dispositivos non permitidos e as medidas de vixilancia non quedan aí. Poden inspeccionarse lentes ou bolígrafos en calquera momento. Está en xogo o futuro laboral destes rapaces e iso fai que aumenten os nervios, algo que non desaparece nin sequera a saída do primeiro exame. Mercedes. Si, ese primeiro exame foi o de Lingua, Castela e Literatura. Os estudantes que chegaban con moitos nervios enfrontáronse a un comentario crítico a partir dun artigo de opinión sobre a cantante Rosalía. Tamén entrou a xeración do 98 o Antonio Machado. Tras pasar este primeiro exame, a maioría saían contentos e máis tranquilos. Por diante, quedan 2 días de exames ata xoves para 13.441 estudantes que se presentan este ano en Galicia as probas de acceso á universidade. As probas de acceso á universidade comezaron esta mañá cun reforzo das medidas de control para evitar fraudes nos exames. Esta é unha das principais novidades da PAU este ano, a que se presentan un total de 3.440 estudantes. Estamos pasando aleatoriamente por todas as aulas un detector de radiofrecuencias. Son 36 as sedes onde se celebran estas probas ata o xoves, onde moitos empezan a escribir o seu futuro académico. Os máis madrugadores chegaban moi cedo cos nervios de enfrontarse a unhas probas que levan preparando xa desde o inicio de curso. Ás 5 da mañá xa había moitos nervios. Moi nerviosos. Pero eses nervios quedaron atrás, esquecidos en cando lles entregaron o primeiro dos exames, este ano o de Lingua e Literatura castelás. Con puntualidade e con estritas medidas de seguridade comezaba ás 10 da mañá a proba e para moitos deles coa agradable sorpresa de ser máis sinxela do que crían. Esperábame máis complicado. A gramática pareceu bastante fácil. Foi bastante fácil. Bueno, eu creo que bastante ben. As probas continúan esta tarde e vanse prolongar ata o xoves, este ano con Lingua e Literatura galegas pechando os exames comuns para todos os alumnos. Serena Williams, gañadora de nada menos que 23 títulos de Grand Slam, regresa ao tenis profesional aos 44 anos. Non é doado participar en competicións de alto nivel con esa idade, pero Serena non é unha excepción. Mais que entrando na madurez, moitos deportistas semellan vivir unha segunda xuventude. Aí temos, por exemplo, no baloncesto o incombustible LeBron James dando todo na cancha aos seus 41 anos. A mesma idade que Cristiano Ronaldo, que aí está. E a pouco para cumprir os 40, aquí temos o exemplo de Iago Aspas. Espero que sexa así moitos anos máis. Ou a nosa Teresa Portela, 7 veces olímpica que segue activa na competición con 43 anos, un menos que Serena. As posibles rivais encantadas de frontarse a toda unha lenda. É unha gran noticia pro tenis, di a actual número 1. Un paradoxo que en tempos con deportistas que sorprenden con récords e triunfos a idades cada vez máis temperas, moitos outros logran manterse no máis alto a pesar de rozar a cuarentena, aínda que as derrotas fagan reflexionar sobre a continuidade na competición. I don't know. A lista é longa: Fernando Alonso, Carlos Sainz, Santi Cazorla, poida que xa sen a frescura física da xuventude, pero coa sabedoría que dá a experiencia. Pois a experiencia dinos que despois do paso da fronte que deixou chuviscas lixeiras durante a mañá, agora deixa moitas nubes, sobre todo na provincia da Coruña, as temperaturas descenden e vaya se caen se as comparamos cos de onte. Nalgúnha zona, fíxense no tabuleiro, pois as caídas acheganse aos 6 ou 7 graus. Os valores de referencia se vanse mover máis preto dos 20 que a dos 25 graus. Como sempre, despois dos deportes, contámolo todo. Hoxe volvemos pasar a tarde en compañía de Loli. Que tal? A verdade é que estamos moi contentos a cantidade de chamadas que estamos a recibir para participar no programa e tamén para axudar a sair desa soidade dos convidados de onte. Por certo que hoxe temos outro galego e tamén outra galega que veñen en busca de compañía para deixar atrás eses días de soidade. E atención que ademais imos a contar unha historia moi emocionante dunha moza ucraína de 37 anos que tivo que escapar de 3 guerras. A última, literalmente, con 2 cativiñas ao lombo. Hoxe en día é feliz e casada cun galego. Logo contámolo a partir das 4 menos cuarto.
Marchamos cunha festa de aniversario ben curiosa. Os homenaxeados son estes cachorros de tigre. Cambian a torta de aniversario por un pastel de carne. Na festa houbo xogos, convidados, os amigos máis pequenos. Ata mañá.